Partido que a verdad que me deixa sensacións moi contradictorias. Por un lado, sensación de reconocerme outra vez co equipo que somos, co que vimos demostrando desde o inicio da tempada. Creo que fixemos minutos, producimos moito, tanto ofensivamente como evitar defensivamente, un esforzo brutal, moitas cousas boas, pero a sensación de estar, non sei que palabra, jodido seguro, vaya. Como a min creo que compartímola dentro do vestuario, eso temos que superalo, porque é complicado. Ao final faz moito para pouco que compensa. É algo que, bueno, pois que a toda agora pois se repetiu en varias ocasións. Eu creo que cando non estamos ben, temos que mirar e reconducir a situación como fixemos no sábado a hoxe, que parecíame dous equipos completamente diferentes, e agora pois máis que outra cousa levantar o ánimo e seguir vendo as cousas desde o prisma de que eu hoxe os futbolistas pouco que reprochar, e evidentemente meter o segundo gol, que creo que foi un pouco a clave. A sensación é que no segundo tempo estivemos máis cerca de meter o segundo co empate deles, sabendo que en calquera acción pois se les pode ocurrir o que por desgraciadamente ocurriu, pero antes de eso eu creo que o equipo fixo mente para pornos con 2-0, que me daba a sensación de que se cerraba o partido. Non foi así, a levantar o ánimo, eu primeiro, e a partir de aí os xogadores pois mirarlos de frente e seguir para cambiar as malditas dinámicas. 2 o 3 partidos volvimos a hacer un gran partido como estamos haciendo esta temporada, pero este año parece que cualquier mínimo error o cualquier detalle nos está penalizando más de lo normal. Son rachas que seguramente pasemos con una victoria, pero bueno, no queda otra que seguir así, dar las gracias a todos los que vinieron hoy, que se notó mucho su apoyo. Y nada, este domingo vamos a ir a por los 3 puntos a Atios y vamos a intentar acabar el año con 2 victorias. Despois dun partido que empezamos poñéndonos por diante, con moito esforzo, ante un equipo que todos sabemos que leva moitos anos xogando xuntos, que é un equipo que te fai sufrir, un campo grande, que les asocian ben, nos costou, e así creo que tuvimos o partido controlado, non nos generaron moitas ocasións, e ao final penalízanos non poder meter ese segundo gol para tranquilizarnos. Creo que un pouco pola situación do equipo, si viñéramos de resultados positivos, hoxe é un partido que na casa non se escapa nunca, pero un pouco a incertidumbre desas dúas derrotas hoxe pesounos un pouquiño quizás, o mellor de todo é que domingo hai outro partido, imos ir a polos 3 puntos a Atios, non queda máis que acabar o ano con 2 victorias para ver todo máis claro e poder facer unha segunda volta como creo que o equipo vai a facer.